ADIF investirá 546 millóns de euros entre 2021 e 2023 na modernización e mellora do corredor ferroviario Ourense-Monforte de Lemos-Lugo. En el Ministerio asumimos este compromiso con toda la responsabilidad como actor clave del cambio, del efecto tractor que tenemos, que podemos generar dándole este símbolo de la revolución industrial que es el ferrocarril, el papel que ya tuvo para unir y para no seguir generando distancias y una desconfianza que nos corrompería sin fin. A presidenta de ADIF, facía o anuncio este venres na cidade do Cabe, acompañada do secretario xeral de Infraestructuras do Ministerio de Transportes e do presidente da Deputación de Lugo. E agora sí, é unha realidade esa mellora da infraestructura ferroviaria, da vía entre Ourense e Monforte Lugo, pois para electrificar o tramo de Monforte a Lugo, está sen electrificar, ainda a día de hoxe, e que isto además permitirá a chegada da alta velocidade á capital da provincia e tamén modernizar infraestructuras ferroviarias en Monforte. Os obxectivos do investimento pasan por mellorar a fiabilidade e competitividade do tramo Ourense-Monforte por mor da súa incorporación no Corredor Atlántico de Mercancías e a conexión de Lugo á rede de alta velocidade. Lo que estamos sacando a esta provincia del olvido que ha sufrido en los últimos años. En poco más de dos años hemos movilizado casi el triple de inversión que en los 12 años anteriores. Esto es una realidad incontestable de compromiso con la modernización ferroviaria de Lugo que permitirá conectarnos a la red de alta velocidad. As principais obras que se acometerán son a electrificación do tramo Monforte-Lugo e modernización da existente entre Ourense e Monforte, a renovación da infraestructura e da vía, a posta en funcionamento de novas instalacións de seguridade, control de tráfico e telecomunicacións, xunto á construcción do novo túnel de Ural e adecuación do da Ponte da Chanca en Lugo, respectando o seu valor patrimonial. Ademais da repercusión que terá para o futuro da provincia a execución destas obras, tamén terá un retorno laboral, un retorno económico directo na nosa cidade, no noso concello, por tanto, un retorno económico, social, laboral en Monforte e, por suposto, para o conxunto da provincia. Todas as actuacións contribúen ao cumprimento de varios dos objetivos do desenvolvemento sostible e poderán ser cofinanciadas con fondos europeos.